Segunda xornada de folga no comercio téxtil e de calzado pontevedrés. As traballadoras secundaron a convocatoria realizada pola CIGA e UGT para continuar reclamando que Galicia quede fora do convenio estatal Arte que se está a negociar en Madrid. Din que empeora considerablemente as condicións que se recollen no convenio provincial. Que tal, saúdos? O Goberno Central levará ao Congreso para a súa aprobación a exención do pago das cotas da Seguridade Social aos milleiros de mariscadores afectados polos peches de actividade polos temporais do inverno. Anunciouno este luns en Boiro, delegado do Goberno en Galicia, nunha xuntanza mantida con representantes do sector. Segundo Pedro Blanco, cun engadido importante, pois ese período seralle considerado tamén como tempo cotizado. O presidente da Deputación da Coruña sitúa Congalsa como referente da industria alimentaria en toda Galicia. Así o manifestou Valentín González Formoso na visita realizada á factoría emprazada no polígono da Tomada, na Pobra, na que tivo ocasión de coñecer as instalacións da planta e os plans de futuro da compañía. Unanimidade no pleno de Pontevedra a hora de reclamar ao goberno local que cumpra os acordos plenarios. Foi o Partido Popular que levou esta cuestión á sesión deste luns cunha moción na que criticou a xestión do BNG, os que acusou de gobernar de xeito absolutista coa intención de silenciar a oposición. Uns 250 deportistas daránse cita este vindeiro domingo en Ribadumia na sexta edición do XCO Kiwi Atlántico. Trátase dunha proba de mountain bike cun percorrido técnico que organiza o Club Ciclista Ribadumia pola contorna desa empresa. De feito, as súas instalacións forman parte do percorrido. Este ano a proba é puntuable pro Campeonato Galego. E Noia viviu a súa fin de semana grande coa celebración dun San Marcos multitudinario. Centos de persoas gozaron da tradicional feira a cabalar e maquinaria agrícola, así como dos numerosos espectáculos e concertos que se desenvolveron na vila dende o venres ata este domingo. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E antes de nada, un incendio nun vehículo que circulaba pola autovía do Barbanza en dirección a Ribeira, a altura de Rianxo, deixaba estas espectaculares imaxes na tarde deste pasado domingo. A columna de fume era visible dende varios kilómetros de distancia. O suceso provocou ademais importantes retencións, obrigando incluso a ter que cortar un carril de circulación. As causas do incendio descoñécense polo de agora, aínda que todo apunta a que puido deberse a un fallo eléctrico. A tal lugar desprazáronse varios equipos de emerxencias, Policía Local de Rianxo e Garda Civil, que se encargaron de regular a circulación na zona, así como tamén a dotación do Parque Comarcal de Bombeiros, que ademais de sufocar as lapas, procedeu tamén a limpeza da vía, xunto ao persoal de conservación da estrada. Segunda xornada de folga no comercio téxtil e de calzado pontevedrés. As traballadoras secundaron a convocatoria realizada pola CIGA e UGT para continuar reclamando que Galicia quede fora do convenio estatal Arte que se está a negociar en Madrid. Din que empeora considerablemente as condicións que se recollen no convenio provincial que xa está asinado á espera de ser publicado para a súa entrada en vigor. As traballadoras do comercio textil e de calzado da provincia de Pontevedra volveron hoxe á rúa. Nunha manifestación percorreron a rúa Benito Corval, na que foi a segunda xornada de folga convocada contra o convenio estatal Arte que se negocia en Madrid. Insisten en que Galicia quede fora destas negociacións. Xa hai moitas máis cuestións que sí que están claras e que aínda é moito peor do que realmente nos queríamos. Falamos de cuestións tan regresivas como pode ser o tema da xornada parcial, de xogar con esa flexibilidade de horas complementarias hasta un 60% de horas complementarias. Falamos de cousas tan inauditas nun convenio colectivo como a hora extra, que ten o mesmo valor que unha hora ordinaria. Falamos xa que abertamente xa colocan nesa última proposta que fixeron, xa colocan que a xornada vai a ser de lunes a domingo, polo tanto,
os festivos e os domingos pasarían a ser totalmente obrigatorios. Tamén preocupa o impacto que este convenio terá nos salarios das traballadoras. Ter os nosos soldos conxelados durante 20 anos non é unha opción para nós, tal como está a vida. Entón, bueno, aparte do que xa dixo Iván, os dereitos, os días, os permisos, un tema tan importante como é o económico, non podemos permitir que temos ter os soldos conxelados durante tanto tempo. O pasado 23 de abril, CIGA, UGT e Comisións Obreiras asinaron o convenio na provincia de Pontevedra con melloras respecto do actual, pero aínda non foi publicado oficialmente. De asinarse e publicarse antes o arte, o pontevedrés quedaría sen efecto. E nós o que queremos, evidentemente, primeiro, porque aínda non está asinado o arte, que hoxe non asinen arte, e se asinan arte nese preacordo, nos excluan directamente, como fixeron as compañeras traballadoras do País Vasco, para que non nos apliquen arte, e unha vez que apliquen arte e que arte xa sexa unha realidade, que vai ser unha realidade, e se non nos excluen teremos que ir a por un acordo banco autonómico ou por un convenio galego, non nos queda outra. Establecementos como H&M, Mango Home ou o Ixo permaneceron pechados durante todo o día. Outros, como Pull&Bear ou Punto Roma, baixaron a persiana ao paso da manifestación, algo que non pasou no caso de Zara. Dende a CIGA denunciaron presións en empresas máis pequenas. Depois sí que é certo que hai empresas pequenas como pode ser Crack, donde foron a folga as compañeras a semana pasada, e esta sí que é certo que recibiron moitísimas presións por parte da empresa, son poucas traballadoras nos centros de traballo, e bueno, e había medo e un pouco de condicionamento por parte da empresa, e non se executaron a folga. Esta tamén foi a segunda xornada de folga nas provincias de Ourense e Lugo. No caso da Coruña foi a quinta. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. E tras 5 noites de peche no Hospital do Barbanza, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública denuncia que a xerencia da área sanitaria segue sen respostar a súa solicitude de reunión. Demandan manter un encontro co xerente, tamén co director do Hospital Barbanzán, para analizar a situación real das listas de agarda que en algunhas especialidades supoñen esperas de máis dun ano. A espera de obter unha contestación, intensificarán as movilizacións. Este martes, ás 12, escenificarán o enterro da sanidade pública nun acto simbólico ás portas do hospital no que animan a cidadanía a participar. O Goberno Central levará ao Congreso para a súa aprobación a exención do pago das cotas da Seguridade Social aos milleiros de mariscadores afectados polos peches de actividade a consecuencia da mortaldade do marisco durante os temporais do pasado inverno. Así anunciou este luns en Boiro o delegado do Goberno en Galicia nunha xuntanza mantida con representantes do sector. Segundo Pedro Blanco, cun engadido importante, pois ese período seralle considerado tamén como tempo cotizado. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, anunciou esta mañá en Boiro nun acto celebrado no Centro Social de Cabo de Cruz, ao que asistiron representantes de agrupacións e entidades pesqueiras e marisqueiras da zona, a decisión do Goberno Central de tomar en consideración a demandas do propio sector da exención do pago das cotas da Seguridade Social aos miles de mariscadores afectados polos peches de actividade a consecuencia da mortandade do marisco durante os temporais do pasado inverno. A medida, que será levada próximamente ao Congreso para a súa aprobación, busca aliviar a estes traballadores, na súa maioría mulleres, de ter que asumir este pago, máxime cando están a vivir unha baixa importante de ingresos. A medida establecerá ademais que este período sexa recoñecido como a tempo cotizado, unha circunstancia que viñan reclamando tamén dende o propio sector.
fai semanas estuvemos aquí reunidos co sector e se nos ponía enriba da mesa un problema que é un problema propio, por decirlo así, de Galicia, motivado polos sucesivos temporales, polo descenso de salinidade das augas, pois tiñamos un problema en donde non encaixaba a situación de paralización da actividade e, polo tanto, é dicir, todo o sector, fundamentalmente as mariscadoras e os mariscadores, pedían ou establecían a necesidade de poder suspender o abono do pago das cuotas durante ese período en donde se establecían a súa vez plans de conservación e explotación. Efectivamente, todo o que nos pediron, pois así o puxamos en marcha e onde o Goberno de España foron sensibles a esta necesidade, insisto, unha necesidade que é propia nosa e, polo tanto, o que vamos a plantearlles é esa proposición que dentro do propio Ministerio se está avalando, que é para suspender o pago das cuotas á Seguridade Social durante todos estes períodos, pero ademais con un añadido que creo que é unha ventaxa, que é o feito de que durante ese tempo en que non existe a obligación de pago de cuotas á Seguridade Social, as traballadoras, os traballadores, digo traballadores porque é un sector moi feminizado, van a seguir en alta ou situación similar alta e a súa vez considerar como período de carencia. De xeito tal que durante ese período vai estar como cotizada a todos os efectos fundamentalmente deses dereitos que o estar dentro do régimen da Seguridade Social, do régimen especial, determina: jubilación, morte, supervivencia, prestacións por incapacidade, etc. etc. Por lo que, tanto, creo que estamos falando de que é unha desas situacións ou unha desas consecuencias de escoitar ao sector pormenorizadamente explicar cal é a situación, pois que, dende logo, é dicir, o Goberno de España está ao seu lado. Bueno, acompañando o delegado do Goberno en Galicia neste acto en Boiro estivo tamén o secretario xeral do PSDG, Xosé Ramón Gómez Besteiro. Na súa intervención valorou moi satisfactoriamente a proposta que irá próximamente ao Congreso a través dun proxecto de lei de medidas urxentes para paliar os danos dos temporais que favorecerá a inmensa maioría do sector marisqueiro. O líder dos socialistas galegos pídelle a Ruedo, presidente da Xunta, que lle traslade ao seu partido en Madrid a necesidade do seu voto para esta medida. O que nós esperamos é que o Partido Popular en Madrid tamén se sume ao apoio a esta lei, que non intente boicotear. Por eso o mensaxe é claro, para que Alfonso Rueda traslade ao Partido Popular en España a súa votación favorable. É importante, ademais, que este proxecto salga con esa unanimidade, e é importante, ademais, porque é unha medida clara e decidida que marca un antes e un despois para favorecer a un sector que, como saben, está pasando francamente mal, que hai unha pérdida de traballadores e de traballadoras, fundamentalmente no sector marisqueiro, onde pasábamos de cifras de preto de 9.000 profesionais traballando no marisqueo e agora estamos en torno aos 3.000 e pouco, non? Deses 3.000 e poucos, o 75% son mulleres, non? Seguimos polo Barbanzo. O presidente da Deputación da Coruña sitúa Congalsa como referente da industria alimentaria en toda Galicia. Manifestouno Valentín González Formoso na visita realizada á factoría emprazada no polígono da Tomada, na Pobra, na que tivo ocasión de coñecer as instalacións da planta e os plans de futuro da compañía. O presidente da Deputación da Coruña realizou a súa primeira visita oficial ás instalacións de Congalsa na Pobra. Trátase dunha cita moi agardada, posto que tivo que ser adiada anteriormente por problemas de axenda. Hace ya más de un año de dos estamos esperando a que nos vienes a recibir, pero por diferentes causas, unos días unos problemas, otros días otros. Al final hubo visitas de ministros y cosas de ese estilo que obligaron a cancelar la visita, y para nosotros es un verdadero honor que el presidente de la Diputación pues venga a conocer nuestras instalaciones, nuestros proyectos que vamos a realizar los próximos años, y nada más por nuestra parte, simplemente que estamos muy orgullosos de su visita. O máximo responsable da Administración Provincial e o presidente da Corporación Empresarial Congalsa aproveitaron a xuntanza para analizar a actual situación da firma, os plans de investimentos e crecemento a medio e longo prazo, así como as súas principais necesidades, co fin de seguir manténdose como referente da industria transformadora de produtos do mar. Falamos de que en Galicia hai máis de 26.000 familias vinculadas de forma directa á transformación de produtos do mar, e Congalsa é unha referencia moi consolidada, xunto con outras dúas ou tres marcas galegas no sector que fan, ademais, de tractor laboral, tendo en conta que entre estas 4 marcas pois cubren prácticamente todo o emprego femenino da costa que hai na provincia máis costeira de España, como é a provincia de A Coruña, non? Por lo tanto,
para nós coñecer polo miúdo cales son os plans, a situación actual, as perspectivas tanto nacionais como internacionais, as previsións de inversión, cal é o estado agora mesmo, e tamén coñecer as súas necesidades, non? Porque seguro que son algunha é denominador común do resto de empresas do sector, e outras, ademais, é denominador común de calquer empresa nacional, sobre todo no ámbito da demanda de traballadores e traballadoras, en canto a formación, en canto a normativa laboral, en canto a estabilidade na contratación. O encontro rematou cunha visita á planta para coñecer as distintas liñas de produción e asinatura no libro de honra por parte do presidente provincial, quen recibiu ademais un agasallo en forma de dorna por parte da empresa como lembranza desta visita. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar do Apajón, unha nova iniciativa que lanzan no barrio do Piñeiriño en Vilagarcía. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Unanimidade no pleno de Pontevedra a hora de reclamarlle ao goberno local que cumpra os acordos plenarios. Foi o Partido Popular quen levou esta cuestión á sesión deste luns cunha moción na que criticou a xestión do BNG, os que acusou de gobernar de xeito absolutista coa intención de silenciar a oposición. Pola súa banda, os nacionalistas que votaron a favor da proposta popular manifestaron o seu compromiso de seguir traballando para cumprir eses acordos. O Partido Popular reclama ao Goberno de Pontevedra que execute os acordos plenarios. Hoxe a formación acusou o BNG de actitude absolutista e caciquil e de silenciar a oposición. Segundo os datos que ofreceron, este mandato presentáronse 138 mocións, das que levaron a firma do PP 67 foron aprobadas por maioría e 42 por unanimidade, pero moi poucas foron executadas. Pontevedra no puede ser rehén de un BNG en minoría que se niega a dar cumplimiento a los acuerdos plenarios, incluso a aquellos a los que han votado a favor por su sectarismo y dogmatismo. ¿Entiende usted, señor Lores, lo que significa la democracia y la participación política? A mí me parece que no. No le importa a Pontevedra solo mantenerse en el sillón, así que, por favor, respete los acuerdos plenarios, la democracia y doten de un poquito más de transparencia a este ayuntamiento. O PSOE, pola súa banda, apuntou que 8 de cada 10 iniciativas aprobadas no pleno non foron executadas, pero os socialistas que votaron a favor da moción do PP é un problema de capacidade de xestión. Mais do 80% do que aproba esta corporación non se executa, o que implica que o goberno ten un problema de capacidade de xestión. Lóxico. É lóxico, en parte, por ser un goberno en minoría ou porque simplemente non dan abasto. En ambos casos, porque vostedes quixeron que eso fose así. Señoras e señoras do goberno, foi un erro conformar ese goberno en minoría. Porque a historia é teimuda e cando os socialistas gobernan en Pontevedra, Pontevedra funciona mellor. Teñen que recoñecelo. Tamén votou a favor o BNG. Dende a formación aseguran que traballan para dar cumprimento aos acordos plenarios, unha tarefa que teñen que compaxinar coa xestión diaria do Concello. É unha responsabilidade cos votantes e cos veciños e veciñas de Pontevedra nun programa electoral, nun proxecto político para esta cidade que non damos abasto. Por qué? Porque xestionamos moito e ben. Entón hai que sacar as cousas adiante, as medidas hai nas que sacar, o día a día hai no que sacar, entón hai que ir priorizando en función do atasco dos propios servizos, da viabilidade económica, de sacar algúns acordos adiante, que lle recordo que eso é competencia do goberno. Ademais, PSOE e BNG recordaron que tanto a Xunta como a Deputación, gobernadas polo Partido Popular, tamén teñen acordos acadados no pleno de Pontevedra pendentes de cumprir. O Concello de Boiro volverá a poñer en marcha o Obradoiro Torregoiáns durante o vindeiro curso 2026-2027. Un total de 20 alumnos actualmente desempregados recibirán formación puidendo elixir entre os dous módulos de repoboacións forestais e tratamento silvícolas ou carpintería. Os participantes contarán cun contrato de traballo en formación a tempo completo de 40 horas semanais. O curso comezará o 1 de xuño, polo que nas vindeiras semanas está previsto que comece o proceso selectivo tanto do alumnado como do persoal docente. A realización deste programa é posible grazas a unha subvención de máis de 467.000 euros da Consellería de Emprego.
Nova concentración dos traballadores da Escola Infantil Municipal Bonecos de Vilagarcía, acompañados por algunhas das familias, reclaman unha solución inmediata aos retrasos no pago das nóminas. Esta foi a terceira concentración que organizaron. Denuncian que levan máis dun ano advertindo das consecuencias laborais das traballadoras como consecuencia de que o goberno local non sacase o concurso en tempo e forma. Apuntan que a día de hoxe non teñen ningunha comunicación malia o anuncio de que en primavera xa estarían os pregos para a nova licitación. A CIGA insiste en que o retraso na licitación deste servizo está a provocar unha merma de ata 3.000 euros no persoal. Nova cita no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía. A Asociación Cultural As Jarbosas celebrará este martes ás 7 da tarde na zona peonil un acto aberto á veciñanza para presentar o cartel da primeira foliada do Piñeiriño, prevista pro vindeiro 13 de xuño. Baixo o nome de Apagón, a proposta fai unha chiscadela ao apagón vivido hai un ano e reivindica que a música tradicional segue viva con ou sen corrente. Durante o acto haberá música en directo e convídase a veciñanza a acudir con velas, lanternas, radios a pilas ou transistores para acompañar esta presentación simbólica. Tras o éxito do Solifest e as portas da exhibición All Dance Together, organizada por North ATD, o Piñeiriño continúa en movimento e xa quenta motores para a festa definitiva, esa primeira foliada do Piñeiriño. Serán desta aldea, faise no medio da rúa. Oh, serán desta aldea, faise no medio da rúa. A noite que el non voe, ai Manuela, ai Manuela. Non me quenta sol ni lúa, ai Manuela, ai Manuela. Foron 428 as persoas que completaron esta fin de semana a edición número 16 da Pontevedrada, a marcha solidaria que une a capital pontevedresa con Santiago de Compostela ao longo do camiño portugués para dar visibilidade á doazón de sangue e órganos. Arrancou ás 8 da tarde con máis de 1000 inscritos. A cita transcorreu sen incidentes destacables e, segundo apuntan dende a organización, os puntos de asistencia funcionaron con normalidade durante toda a noite. Este ano a marcha estivo marcada pola calor que se deixou notar principalmente á primeira hora da xornada deste domingo. Pois seguimos con deporte. Uns 250 deportistas daránse cita este domingo en Ribadumia na sexta edición de XCO Kiwi Atlántico. Trátase dunha proba de mountain bike cun percorrido técnico que organiza o Club Ciclista Ribadumia pola contorna desa empresa. De feito, as súas instalacións forman parte do percorrido. Este ano a proba é puntuable pro Campeonato Galego. Neste domingo, Día da Nai, en Ribadumia mandará o ciclismo. O municipio acolle a sexta edición da XCO Kiwi Atlántico organizada polo Club Ciclista Ribadumia. Cada ano tratamos de o circuito que se caracteriza por ter un pouquiño de todo, non? O XCO pois trátase de ser un pouquiño técnico. Pois cada ano facendo cousiñas novas, cada ano tratando de sumar un pouquiño máis para facelo un pouquiño máis divertido. O percorrido incluirá unha espectacular chegada ás instalacións de Kiwi Atlántico. Kiwi Atlántico sigue comprometido con un estilo de vida saudable e imos seguir apoiando todo este tipo de iniciativas. E se ademais esas iniciativas son pois no noso entorno, na parte máis local, pois imos estar sempre aí. Este ano a proba é puntuable pro Campeonato de Galicia. A previsión é reunir este domingo uns 250
50 ciclistas con gran protagonismo para a rapazada. A proba conta co apoio do Concello. O alcalde destaca o traballo feito polo clube local na dinamización do deporte no municipio. Están traballando a Río, que se naceu, estamos dicindo que unha entidade que naceu, partimos de cero, e hoxe é unha entidade pois referencia, pois eu creo que no ciclismo pois a nivel de Galicia, non? Sobre todo traballando sempre dende a base. Esta XCO conta tamén co apoio da Xunta e da Deputación de Pontevedra. Hai que felicitar ao Club Ciclista pois de Ribadumia e ao Concello de Ribadumia pois por ter organizado esta proba de BTT que bueno, que aquí se vai a poder ver desde infantil hasta máster, toda unha serie de categorías nas que, bueno, o deporte base vai a estar moi presente, que é un dos obxectivos fundamentales da Xunta de Galicia. O que se trata é da colaboración institucional. Estamos aquí co delegado, con Agustín, Xunta, Diputación, Concellos, Federación, o sea que as sinerxias son importantes e toda a administración temos que remar na mesma dirección, sobre todo cando falamos de deporte. Dende a Federación Galega felicitan ao Club Ciclista Ribadumia polo seu traballo nunha fin de semana ademais de moita actividade sobre rodas. Este vernes empezamos en Porriño con unha proba de ciclismo de escolas con máis de 250 participantes, o sábado estamos en Vigo nun mini BTT e o domingo temos a Volta Ciclista a España, temos en Moaña tamén o Campeonato de Galicia de Enduro en Moaña, nos Montes de Moaña, e esta proba aquí de modalidade olímpica. Isto é gracias ao traballo dos clubes, os organizadores. O prazo de inscripción para participar nesta proba en Ribadumia rematará este mércores. E abrimos capítulo festeiro. Poio celebrará este venres a Festa dos Maios cunha participación de récord, un total de 16 grupos inscritos. A cita para darlle a benvida á primavera terá lugar na Praza do Mosteiro a partir das 10:30 da mañá. Xa pola tarde os maios trasladaránse a Combarro ás 5 para participar na mostra organizada polo Ateneo Corredoira na Praza da Chousa. A Festa dos Maios servirá tamén para render homenaxe a Cándido Vicente Buceta, Canducho, de 77 anos e veciño de Albar, polo seu papel fundamental na recuperación e continuidade desta tradición. Ademais, o Concello vai repartir 5.500 euros en premios nesta Festa dos Maios. Unha das edicións máis importantes que tuvemos no noso Concello e volvo a demostrar que Poio é un dos concellos de toda Galicia onde máis maios participan e creo que ven a demostrar un pouco o que é a tradición dos maios no noso Concello. Hai que recordar que casi temos prácticamente en todas as parroquias a totalidade de agrupacións que celebran os maios e se non propiamente, pois con críos de todas as parroquias. E Noia viviu a súa fin de semana grande coa celebración dun multitudinario San Marcos. Centos de persoas gozaron da tradicional feira cabalar e maquinaria agrícola, así como dos numerosos espectáculos e concertos que se desenvolveron na vila de venres a domingo. O bo tempo favoreceu a afluencia de asistentes ao San Marcos de Noia, que o sábado vivía o seu día grande coa feira cabalar. A cita organizada este ano pola Asociación Cabalar Serra do Barbanza contou con gran presenza de exemplares chegados de diversos puntos de Galicia. Pois veñen de todas partes de Galicia, desde Vigo hasta pasando por Pontevedra, Lugo, de Lugo veñen moitos, de Pontevedra moitos tamén, e despois todo por aquí da contorna, porque por aquí pola volta hai moitos cabalos. Outro dos puntos fortes da xornada foi a feira de maquinaria agrícola, onde os asistentes puideron coñecer as últimas novidades do sector e aproveitar tamén as ofertas. Temos motocultores, motoserra, desbrozadora, maquinaria pequena sobre todo. Tema de alquilar de maquinaria e venta, e trouxamos un pouco da ferretería, máquinas de lavar, cortacésped, motocultores, desbrozadoras, motosierras, un pouco de todo. Ademais dos actos máis tradicionais que incluíron tamén a recuperación do curro cabalar, os noieses disfrutaron de actuacións musicais de primeiro nivel, con orquestras como a París de Noia ou Nueva Línea. Unha participación de público inmensa pola noite na Alameda, como sempre a París de Noia e máis estas rapaciñas que viñeron de Canarias, e, bueno, tamén para min foi moi significativo e moi emotivo o tema do curro de cabalos, que creo que foi algo que se recuperou, que non se facía, e ese é un dos bastións que estamos intentando traballar de cara a estas festas de Noia e a estas festas de San Marco, que é recuperar o tradicional e traballar tamén con darlle oportunidade a músicos e talento que temos local, como xa fixemos no seu día en San Bartolomé, no Nadal.
Imos ir rematando o tempo das novas coa actuación ofrecida por Bailadela e as Sete Linguas no Auditorio Municipal de Ribeira este sábado. Preto de 400 persoas puideron gozar do espectáculo As que cortan o bacallao, na que a música e o baile tradicional mesturáronse coa proxección de antigas imaxes da conserva. O peche da actuación, que se prolongou algo máis dunha hora, os integrantes das dúas asociacións culturais conmemoraron o 25 de abril entoando o Grándola Vila Morena. Deste xeito, rematamos por hoxe. Graciñas, como sempre, por estaren aí.